E tamén en Compostela, Miguel Anxo Abreira, que é de Berro Seco, anuncian que van facer unha campaña, que van poñer en marcha unha campaña, non? Sí, o obxectivo é mobilizarnos en contra da guerra. Entendemos que o mellor xeito de mobilizarnos en contra da guerra é co lema de insumisión á guerra, non? A legislación do Estado español modificouse desde a supresión do servicio militar obrigatorio coa trampa legal de poder incorporar ou volver a efectivizar o servicio militar obrigatorio en calquer momento, non? As últimas modificacións legislativas que se están a facer a nivel de Estado, sobre todo no que se refire ao concepto de reservistas do exército español, que establece como reservistas forzosos aos mozos entre 18 e 25 anos, mozos e mozas entre 18 e 25 anos, máis a Lei de Seguridade Nacional, que establece que o Estado pode obrigar a mobilizarse a todas as persoas maiores de idade para aquelas aspectos que el considere pertinente ao Estado, pois fainos entender que o que realmente se está facendo é camiñando cara novamente a aparición do servicio militar obrigatorio en tempos de guerra como os que estamos vivendo e que se van seguir vivendo, porque creemos, ou eu personalmente creo, que a guerra é unha guerra por os recursos, que o que está en marcha é o acaparamento dos últimos recursos enerxéticos, pois fai imprescindible recuperar o movimento de obxección de conciencia e de insumisión. É moi serio o que estás dicindo, porque isto nos medios de comunicación eu non teño escoitado nada. Non sei que estaba aprobándose a Lei de Seguridade Nacional, sei que estaba en debate o que era a Lei Mordaza. Cando foi aprobado todo isto? Bueno, a Lei de Seguridade Nacional está aprobada desde 2015. Inicialmente íase a revisar cada 5 anos, pero o que se está facendo nestes momentos é a revisando antes de tempo, non? E na reforma que nestes momentos está en anteproxecto, que ten que pasar o trámite no Congreso, prevénse 3 aspectos que nós consideramos que vulneran os dereitos fundamentais de xeito flagrante, non? Un deles é a aparición do concepto de desinformación, que non está claro, pero que sí se persigue o que sería o concepto de desinformación, sin quedar claro quen é o que establece que información e de desinformación. Ao mellor o que estamos facendo nestes momentos nós aquí, o concibe ese Consello Nacional de Seguridade como un acto de desinformación e, polo tanto, podemos ser perseguidos. Hai outro aspecto tamén na Lei de Seguridade Cidadán que establece que o Estado español pode requisar por medio do Consello Nacional de Seguridade Nacional ou o organismo inferior que lle dea competencias, calquer ben particular, xa sexa de empresas ou de persoas, non? Iso quer dicir que pode haber requisamento de calquer maquinaria, de alimentos, de combustible, etc. Coa obriga por parte do Estado español de indemnizar a ese cidadán ou a esa empresa, pero tampouco se establece nin cal vai ser a cuantía de indemnización, nin cal vai ser o momento en que se indemnice, non? E o tercer P, que vulnera brutalmente os dereitos fundamentais, é iso de que nos poden mobilizar diante do que o Estado considere unha emerxencia nacional e obrigarnos a facer servizos desde civís a militares para sufragar ou cubrir ou contrarrestar esa suposta emerxencia nacional. Iso quer dizer que os cidadáns estamos a disposición, o noso tempo e a nosa vida está a merced do que decida o Estado, sen dereito a ningún tipo de indemnización económica. Polo tanto, digamos que regresar á Idade Media, non? Moi ben, moitas grazas, Miguel Anxo. A vosotras.